A min chámanme Justo Beija Vitureira. Eu empecé a traballar nesto cando era un rapeciño que andaba cas vacas. Enseñoume un señor ali que hai moito tempo que ten as pernas frías a máis as mans. Estes eran, agora úsanos como costureros. Antes era en tamaño maior, era onde levábamos a comida os mariñeiros ao mar. Chamábanlle o carabel do mar. Eu son de Cedeira. Chámame Pastor García García. Moi laborioso, porque isto hai que coller os mimbres, hai que coller o mimbre, despois preparalo, cocelo, pelalo e facelo. E dá moito traballo, son moitas horas de traballo para facer unha pequena obra. Non vale a pena, e hoxe non hai moito quen faga desto, mas houve moita xente que traballaba, que facía para as súas casas, cada un, eu conozco a varios, e persoas que viviron desto. Non sacas o diñeiro para vivir deso, o traballo que che dá. E esas a 8 euros, as máis grandes. Despois este 10 euros. E aquela, e esta 8 euros, aquela 5, aquela 3. E despois aquel todo o conxunto, 30 euros. Non, porque hai afición, eu estou poñendo, fago cursos, fixen máis que un, nin dous, nin tres, pero é por afición, é polo que lles gusta, para traballo, para servicio seu, da casa, súa. Para servicio seu, para gasto seu, nada máis. O demais, para traballalo e poñer en venta, se vai a un comercio, si ten valor, pero non a decir, así no campo, eu traballo máis ben por encarga que todo isto, non de ventas. Eu creo que seguirá porque hai xente que nesto de moito máis conocemento que teño eu, que eu non estudio para nada. E son fáciles porque son moi duras e de moito servicio, poden limpiarse eso e sin destruílas. Gústame moito tamén o mecramé, pero como é un nudo, o mecramé o que traballa, é duro para facer os nudos na mano e todos dedicome a isto, mas de mellor gana é máis fácil que non isto. Morrer non morre, sempre ha de haber alguén que faga isto.